nova xente, que tal, como estades? Benvidos un día máis a Non Vale Furar. Hoxe realizaremos a continuación do vídeo anterior, é dicir, estamos na parte 2, unha parte 2 con temática, recordade, FIFA 23. No anterior vídeo repasamos as estadísticas, as cartas dos diferentes xogadores do Deportivo da Coruña e do Racing de Ferrol, e agora é a quenda dos outros dous equipos galegos que compiten na Primeira Federación, o Pontevedra e o Real Club Celta de Vigo B. Así que, sen máis dilación, son Dani Cabo e isto é Non Vale Furar. Gente, quería recordarvos que tedes o vídeo anterior por aí arriba, o do Deportivo e o Racing de Ferrol, moi moi chulo, moi interesante, así que se queredes, eu recoméndovolo, botadelle unha olladiña. E recordade que as medias dos xogadores están chetadísimas, que puxen unhas stats de tolos, quenteime moitísimo, porque bueno, eso é que adoro os equipos galegos, entón, pues, poñolles moita media. Pero bueno, bodito, se non estades de acordo con algunha media, con algunha estadística en concreto, deixade nos comentarios. Facedemos saber, por favor, deixade un comentario, que non custa nada. Veña, imos entrar en materia, imos co Pontevedra, que senón isto se vai facer máis largo que a vida da raíña Isabel II. Comezamos pola portería do Pontevedra, porque en Pasarón hai un home que se sae, cacharrón, con 84 de media, si señor, un porteiro que a min, personalmente, me encanta, xa me gustaba moito, non lle perdín ollo cando marchou do Lugo hacia o País Vasco e por aí, creo que xogara no Baracaldo, non me acordo agora, estou falando de memoria, pero gran porteiro, cacharrón, 86 estirada, 82 de parada, 76 de saque, 83 de reflexos, 40 de velocidade e 83 de posicionamento. Polo tanto, estadísticas espectaculares para un porteiro espectacular. Incluso poderíamos terlle posto unha media superior, pero bueno, eu penso que está ben, non sei como vedes vos. En línea defensiva, o primeiro lateral dereito, Ángel Bastos, que chegou este verán, volvía a Galicia e a verdade que caeu de pé no equipo de Pasarón, porque xa é titular indiscutible, xogou case todos os minutos, creo que prácticamente todos, se non todos. Penso que é un lateral moi completo, moi disciplinado, que tamén chega en ataque. Gústame moito Ángel Bastos, así que 84 de media, 80 de ritmo, o mellor poderíamos terlle subido, non sei como vedes vos, 68 de tiros, 77 de pase, 71 de regate, 84 de defensa e 82 de físico, unha carta que sería moi utilizada no FIFA. Gústame Ángel Bastos. E ollo aquí porque os centrais van totalmente desfasados, é dicir, David Soto e Churre con 86 e 85 respectivamente, son dúas cartas tremendas, e sobre todo Soto. Soto con 78 de ritmo, que ao mellor que enteime non sei se é tan rápido Soto, o que está claro é que ten un físico tremendo con 89, unha defensa de 87, e que vai moi ben sacando balón, saca moi ben o balón Soto, entón puxenlle 79 de pase, un central na vida real espectacular, e no FIFA sería tremendo, un estilo Virgil van Dijk, algo así, salvando evidentes distancias, claro. Despois temos a Churre, que é a súa parella habitual, tamén moi boa, 75 de ritmo, quizáis ten as estadísticas un pouco máis baixiñas que as de David Soto, pero ten 89 de defensa, así que Churre tamén unha cartaza espectacular. Dous centrais moi top aí en Pasarón. E para completar a línea defensiva, o habitual lateral esquerdo, Samu Araújo, un futbolista que saiu da canteira do Celta e que, como podedes comprobar, puxenlle 84 de media, como Ángel Bastos ou como a Cacharrón. 85 de ritmo, 68 de tiro, 78 de pase, 76 de regate, 80 de defensa e 77 de físico. Quizás para ser lateral, pois ese físico, esa defensa non é demasiado alta, pero o resto de estadísticas están moi ben, polo tanto, penso que Samu Araújo é unha gran carta. Na vida real a min encántame, sobre todo na súa faceta ofensiva. Bueno, imagino que todo xeiro de Pasarón coñece a luva que ten no pé Samu Araújo cando sube en ataque, sempre crea peligro combinando con Álex González por esa banda, poñendo centros a Rufo e Charles. A verdade que é un lateral esquerdo moi, moi interesante. E moito ollo con este home, estou seguro que moitos estabades esperando por esta carta de Miguel Román con 87 de media, mediocentro defensivo,
penso que non me quentei, que realmente merece esta media. Un futbolista super importante, titularísimo, a pesar da súa xuventude, moita marxe de mellora. Estou seguro que vai xogar no fútbol profesional algún día. Mirade, 74 de ritmo, que é a súa estadística máis baixa, 83 de tiro, 92 de pase. Vímoslle dar pases tremendos, manexa o xogo como lle dá a gana, 78 de regate, bueno, non regatea en exceso, pero ten un bo manexo de balón, 81 de defensa e 79 de físico. Penso que é unha carta moi boa, que sería bastante utilizada no FIFA, a pesar de ese ritmo bastante baixo. De medio centro defensivo está moi ben. Miguel Román, que dicir del, un auténtico fenómeno. E de fenómeno a fenómeno, porque imos con Yelko Pino, que aparece como MC, podría ser media punta incluso, pero bueno, MC, Yelko Pino con 85 de media. Ollo, 73 de ritmo, 81 de tiro, 87 de pase, 84 de regate, 70 de defensa e 78 de físico. Unha carta moi equilibrada, Yelko Pino vai sobrado, sobre todo a hora de tocar a bola, de regatear. É un moi bo xogador, ten un guante na perna dereita, como moitísimas veces o balón parado no Pontevedra. O ano pasado foi chave no ascenso. Penso que Yelko merece este 85, bueno, incluso máis, ao mellor quedeime corto con Yelko. Outro MC é outro que sabe o que é xogar no fútbol profesional, máis concretamente en segunda división, Borja Domínguez, que chegou este verán de volta a Pasarón procedente do Racing de Santander. Como podedes comprobar, puxenlle 85 de media con 72 de ritmo. Non destaca precisamente por ser rápido Borja Domínguez, pero sí por ter unha zurda escandalosa. 84 no tiro, 88 no pase, 80 no regate, 71 na defensa e 80 no físico. Quizáis a Borja Domínguez poderíamos terlle subido un pouquiño a defensa, porque bueno, os anos foi gañando esa forza no medio do campo, ese traballo. Quizáis aí quedeime corto, teño que admitir. Imos con outra cartaza espectacular que ten a mesma media que a de Miguel Román, Álex González, o capitán do equipo, 87, medio esquerdo, puxenlle unhas estadísticas brutais a Álex. A verdade que prácticamente, por non decir a mellor carta, a que máis se empregaría no FIFA, xunto con outra que veredes despois, pero mirade, 90 de ritmo, 83 de tiro, 88 de pase, 84 de regate, 78 de defensa e 82 de físico. Fallo que queiras, Álex. No FIFA, fallo que queiras. Na vida real, eres boísimo tamén, pero con estas estadísticas no FIFA, serías escandaloso. É que non sei con quen comparalo, pero quen é Mbappé, tendo Álex González. Pasamos agora a banda dereita, porque DMD aparece Oyer Calvillo, que este ano empezou moi ben. Puxenlle 82 de media. Ollo, 87 de ritmo, moi rápido Oyer Calvillo, con 75 de tiro, poderíamos terlle subido o tiro. Vimos bons goles de Oyer Calvillo con ambas pernas, ademais. 79 de pase, 83 de regate, 70 de defensa e 71 de físico. Como podes comprobar, o físico, a defensa, o tiro está un pouquinho baixo, pero bueno, é unha boa carta. Oyer Calvillo na vida real está que se sae, volveu a ser titular. A min gustame moito, a verdade, Oyer. Non sei como vedes a carta, se credes que merece un pouquiño máis en algunha estadística en concreto. Se así, xa sabedes, deixad un comentario. Ollo, aparece unha nova bandeira, aparece a bandeira de Senegal, porque temos a unha especie de Sadio Mané, Libase Gueye, un xogador que chegou a Pasarón este mesmo verán e que lle está gustando a moitos xeiros de Pontevedra, non? Porque dime que é un xogador rapidísimo. Eu sinceramente non tive en ocasión de velo xogar moitos partidos, pero din que é unha valilla, que para revolucionar partidos está xenial. Mirad a carta, con 81 de media xeral, pero con 92 de ritmo. Totalmente rota esta carta. 79 de tiro, 78 de pase, 82 de regate, 71 de defensa e 79 de físico. A verdade é que é unha carta espectacular, eu este tipo ficharía 100%. E chegamos a unha carta que me fai especial ilusión, unha carta que a verdade é que ten a mellor media do Pontevedra. Quizáis notase que me gusta demasiado Braisa Belenda, con ese 89 de media total. É unhas estadísticas tremendas: 84 de ritmo, 87 de tiro, 89 de pase, 86 de regate, 72 de defensa e 80 de físico. Desfasado, Braisa Belenda, como na vida real. Como na vida real, un tipo que pode facer o que lle dé a gana nun campo de fútbol e pode o facer prácticamente en calquera posición. Escandaloso, Brais. Eu non vou dicir nada.
no pude ser. Pasamos xa por último, para rematar, aos dous dianteiros. O primeiro, Rufo, Rufo familiar, 85 de media con 80 de ritmo. Bueno, non vai mal de ritmo Rufo, con 86 de tiro, 77 de pase, 77 de regate, 68 de defensa e 84 de físico. Como ben sabedes, Rufo non arrincou moi ben a tempada, pero sodes conscientes do que é capaz de facer este tío, rematando balóns constantemente, marcando goles en cada partido e furando todas as redes de todas as porterías da liga. Entón, penso que está justificado. Está justificado de sobras, mil persoas falan ben de Rufo. Calquera que sabe de fútbol sabe que é un dianteiro moi top na categoría. E aí ten ese 85 que penso que merece. Incluso podería ter máis, non sei como vedes. A mellor, por este mal arrinque de tempada, poñerlle un pouquinho menos, non sei. Deixad un comentario. E para rematar, imos cun futbolista que marcou moitos goles en Primeira División, Charles Díaz, o brasileiro, que regresaba, creo que fai dúas tempadas a Pasarón. E a verdade é que o ano pasado saíuse. Mirade que estadísticas, 88 de media xeral, pero 73 de ritmo, 89 de tiro, 79 de pase, 78 de regate, 62 de defensa e 85 de físico. Charles Díaz, con ese 89 de tiro, que é o que máis destaca porque define moi ben, é un matador da área. E despois, bueno, como xa está un pouquiño máis veterano, pois 73 de ritmo, xa non corre como antes, 85 de físico, porque aínda está fortachón Charles. E despois, bueno, estadísticas moi equilibradas, non? Non sei como vedes, ou mellor que deime corto con Charles, pero bueno, é o que hai. E sen máis dilación, pasamos ao filial do Celta de Vigo. Efectivamente, imos co filial celeste, o conxunto dirixido por Giraldez. E na portería vemos a Coque Carrillo, con 82 de media, pero unhas estadísticas moi boas. 84 de estirada, 80 de parada, 77 de saque, 84 de reflexos, 41 de velocidade e 82 de posicionamento. En estadísticas super equilibradas, moi altas, e penso que Coque Carrillo é un porteiro moi bo, chegou a estar na canteira do Barcelona, nado en pollo, por certo, gran porteiro, que últimamente, nas últimas xornadas, perdeu a titularidade. Non sei se volverá gañala. No lateral dereito, o francés Carrique, un xogador moi interesante a ter moi en conta. Chegou, creo que fai 2 anos, procedente do Calahorra, se non me equivoco. A verdade é que estou falando de memoria, ao mellor estou me equivocando, xa poñerei por aí alguna corrección se me equivoco. Pero bueno, Carrique, 83 de media, 83 de ritmo, 67 de tiro, 79 de pase, 76 de regate, 80 de defensa e 81 de físico. Podería terlle subido un pouquiño defensa e o físico? Pode ser, ao mellor quedeime corto con Carrique. Sinto, tío. Pasamos agora aos dous centrais. Non sei por que fago os centrais sempre xuntos, pero bueno, neste caso, dous pedazos de centrais, Sergio Barcia e Carlos Domínguez. Os dous debutaron na Primeira División, un co Granada, outro co Celta de Vigo. Barcia, 85 de media, Domínguez, 86. Rotísimos os dous, mirade que stats. E que non as vou nin ler eu. Solo botadelle unha ollada ás cartas e alucinade, porque para min está justificado. Son dous centrais moi moi interesantes, con moito futuro, e xa xogaron en Primeira. Que vos vou dicir? Moitísimo liderazgo nesa zaga celeste, a verdade. Pasamos agora ao lateral esquerdo, onde temos a Medrano, con 84 de media. Non vou facer ninguna rima extraña. Medrano, o lateral esquerdo madrileño, que é moi interesante, a verdade. É un xogador moi rápido, que vai moi ben ao ataque, que defende correctamente. Mirade as estadísticas, 84 de ritmo, 65 de tiro, 80 de pase, 78 de regate, 83 de defensa e 79 de físico. A verdade que é escandalosa a carta. A mí encántame. Medrano, na vida real, gañou a titularidade este ano. O curso pasado estivo aí con Diego Pampín, que agora está na Andorra. E bueno, moi ben Medrano. Imos co medio do campo, porque temos a San Bartolomé, que chegou este verán do Athletic de Bilbao, do filial do Athletic de Bilbao. San Bartolomé está xogando bastante, é un futbolista moi interesante, con as estadísticas na vida real moi equilibradas, porque é un futbolista que dá moita consistencia ao medio do campo dos de Giraldez. E mirade, 84 de media, e as estadísticas dino todo: 74 de ritmo, 78 de tiro, 86 de pase, 76 de regate, 82 de defensa e 84 de físico. Que futbolista, San Bartolomé, por favor.
E seguimos cos MCDs. Joel Lago, un futbolista que está sorprendendo o ano pasado gran tempada na división de honra juvenil, pero xa está aquí, non pasa nin polo Gran Peña, xa está no equipo no filial celeste, non? Na primeira federación, e está facendo moi ben as cousas. Joel Lago, que pode xogar tamén de central, como podedes comprobar, 75 de ritmo, 84 de pase, o máis destacado, 83 de defensa, 80 de físico, 78 de tiro, 75 de regate, unha carta moi equilibrada, e a verdade que Joel é un crack, e ten moitísimo futuro, é dos xogadores máis novos do equipo. A verdade é que a min encanta mellor el Lago. Ollo, imos entrar aquí en materia, imos entrar no material bo. Gabri Veiga, amigos, quenteime, metín a Gabri Veiga, aínda que este co primeiro equipo, xogou un pouco o Celta B, o ano pasado foi chave, así que metín, quixen o meter, por meterlle 90 de media, porque sí, puxenlle 90 de media a Gabri Veiga, é unhas estadísticas para quedar tirar unha cama a media hora dicindo mima, se eu teño no FIFA, volvome tolo. 82 de ritmo, 86 de tiro, 88 de pase, 86 de regate, 80 de defensa, 82 de físico. Que vos vou dicir de Gabri Veiga? Non teño nada que dicir. Que vos vou dicir? Seguinte carta, Iker Losada, 86 de media, outro futbolista que leva moitos anos no filial, un gran xogador, chegou a debutar co Celta, obviamente, como moitos destes, pero bueno, algún non estou dicindo, pero da igual, 85 de ritmo, 81 de tiro, 78 de pase, 84 de regate, 70 de defensa, 80 de físico, un desfase, Iker Losada, que está levando o brazalete de capitán este ano, é un xogador espectacular, que está xogando moi ben, e nada, decirvos que Iker Losada se sigue a este nivel, o máis probable é que chegue ao fútbol profesional máis pronto que tarde. É así, ese non é co Celta, será con outro equipo, pero Iker Losada é carne de segunda división ou de primeira, sen dúbida. Ollo, imos con outra perliña, un MCO que moitos desexaríades probar no FIFA. Hugo Álvarez, 83 de media, 82 de ritmo, 81 de tiro, 83 de pase, 83 de regate, 67 de defensa e 76 de físico. Púxenlle un físico un pouquiño máis reducido, non? Igual que a defensa, porque ao final non deixa de ser un xogador que chega de juveniles, que ten que coller aínda máis corpo, pero no resto, o tipo é un desfase. Hugo Álvarez é o futuro do Celta. É que non sei que dicir, é moi bo, Hugo Álvarez. Mola, mola, Hugo, molas, tío, molas moito. Outro xogador que mola moito, este é Raúl Blanco, un SD, puxeno de SD, pero xoga de extremo dereito, de extremo esquerdo, de MD, de, bueno, de todo, de media punta. Raúl Blanco, 81 de media, 88 de ritmo, puxeno rapidísimo porque o é o ratonciño blanco, poderíamos chamar. 79 de tiro, 81 de pase, podríalle puñar máis tiro, eh? Pégalle ben, Raúl, moi ben, que a súa zurda. 85 de regate, é super habilidoso. 63 de defensa e 73 de físico, quizáis o seu talón de Aquiles, non? Porque é un xogador bastante pequeniño, pero é moi bo. O ano pasado no Arenteiro demostrou, non? Este xa está no filial do Celta e outro día marcou o seu primeiro gol. Moi interesante, Raúl Blanco, veremos como sigue a súa proxección. E pasamos á zona de dianteiros, onde metimos a Pablo Durán, o neno de Tomiño, que futbolista, amigos. Como acertou no seu día ese de Compostela, outro día xa foi convocado co primeiro equipo, e como podedes comprobar, 83 de media púxenlle, porque non empezou sendo titular de todo, entón, voy a poñer 83 de momento, é moi novo aínda, 84 de ritmo, 83 de tiro, 79 de pase, 80 de regate, 66 de defensa e 78 de físico. É moi bo, Pablo Durán. É que digo o mesmo de todos, porque son todos moi bons. Non aporto. Pablo Durán, un tipo que sabe estar no campo, moi rápido, que define moi ben, que lle pega dende calquer punto, e que ten ese don innato como de saber onde estar para marcar o gol. A mí encanta, Pablo Durán. Ademais, é moi versátil, podes empregar en diferentes posicións. Teño moitas gañas, de verdade, de saber aonde é capaz de chegar Pablo Durán. E ollo, porque a súa carta non me sorprendería que estivese no FIFA nas próximas tempadas, eh. Cuidado, acordadevos desta carta e compararémola. E xa casi chegando ao final, Lautaro de León, con esa bandeiriña de Uruguai. Que futbolista, Lautaro, a mí encántame. É que,
como mola Lautaro, con 87 de media, 82 de ritmo, 85 de tiro, 78 de pase, 79 de regate, 64 de defensa y 82 de físico. Una auténtica bestia Lautaro de León, que además marca goles como a churros, asiste muy bien a los compañeros también. Un futbolista muy, muy bo, dos más importantes de este Celta B. Para finalizar, Miguel Rodríguez o Gareth Bale de Redondela. Bueno, ¿quién es Gareth Bale? Hablado de esta carta. 86 de media, mirad, 88 de ritmo, 86 de tiro, 79 de pase, 82 de regate, 60 de defensa y 81 de físico. Una carta bestial, pienso que merece. Año pasado espectacular, debutó con primer equipo, internacional en las categorías subtal de España. Eva futuro, Miguel. La verdad es que no le tería vido mal una cesión este año a un segunda división. Pienso que tengo nivel de sobra, pero bueno, con Giraldes también voy a aprender. Seguro que marca muchos goles, da muchas asistencias. El año que ven, vémoslo ya no fútbol profesional. E esto fue todo, gente. Espero que os gustase muchísimo vídeo, que le deis a like, que vos suscribades y deixedes un comentario con las vuestras impresiones. ¿Qué jugadores os gustaría probar en un Ultimate Team, de esos que falan, un Ultimate Team, o último equipo? Bueno, paro de hacer un barbo, deixevos en paz, sed muy felices siempre. Recordade, vémonos na vindeira aventura, no vindeiro vídeo de Non Vale Furar, donde, como siempre, seguiremos falando do fútbol que más nos gusta.